As piscinas municipais de Castroverde, longamente demandadas, xa son unha realidade. A Deputación investiu preto de 800.000 euros no remate definitivo destas infraestructuras, que permaneceron abandonadas desde 1994. O actual equipo de goberno cumpre así un compromiso asumido con este municipio e salda de débeda histórica que tiña contraída con Castroverde. As instalacións abriránse ao público o 12 de xullo e darán servizo a toda a comarca. Os veciños puideron visitar as instalacións que se abrirán ao público dentro dunha semana. Algúns que se animaron a probar a temperatura da auga xa teñen unha cita na súa axenda. El día 12, porque allí no hai nada. Tan só haberá que agardar a que saia o césped para que todo estea listo. O comentario foi xeralizado entre os veciños e veraneantes. Es preciosa, desde logo está moi lograda, moi bien, moi bien. Entre os máis animados, os rapaces. Porque para poder bañarnos e estar cos amigos e eso. Además é unha obra que facía moi falta aquí, é unha cousa que os chavales van agradecer moitísimo. E non solamente os chavales, sino tamén os pais de familia, porque temos aquí unha área que é preciosa, esta área recreativa do Veiga do Olmo. Temos unha ventaxa que é un pueblo que nos conocemos prácticamente todos, comprendes? Entón é un pueblo moi acolledor. As instalacións foron inauguradas polo presidente e o vicepresidente primeiro e polo alcalde. O organismo provincial materializou en 2 anos unhas obras que levaban paralizadas 16 polos importantes desperfectos que presentaba a construción. Teño que recordar o desprecio que se fixo a Castroverde. Desprecio que chegou a rozar casi o insulto nun pleno. E despreciar a un diputado que era alcalde que pedía esta obra que vedes aquí, eso é despreciar os veciños de Castroverde. Pero non só os veciños de Castroverde estaban agardando que esta infraestructura fora unha realidade. Largamente esperadas y deseadas, efectivamente. Esto se empezó cuando estaba el alcalde don David y lo dejaron porque, claro, no anduvieron lo que había que andar y ahora en las crisis que estamos, pues fíjate, deseando tenerlas. Aunque somos de allí, pues vendremos aquí, porque nada, en 5 minutos estamos aquí. Xa fai uns cuantos anos que se empezaron, pero fai 15 anos ou por aí que se empezaran, entonces xa iba sendo hora de que se terminaran. Venía aquí a ver si la hacía, a ver si la hacían, a ver si la hacía. Y ahora cuando hemos venido, le hemos visto y nos ha dado una alegría muy grande. Entonces el día 12... Aquí estoy la primera. A darme un buen baño. hay que utilizarla y cuidarla, que esto sí hay que cuidarlo, que está costando muchos millones. Ademais dos 2 vasos, as instalacións inclúen vestiarios, depuradora e almacén. A partir do 5 de xullo e ata o 22, Lugoteando ofrecerá un sinfín de actividades lúdico-ambientais no Miño para todas as idades. Desde a banana acuática, o mergullo ata o wakeboard, entre outras moitas. A programación inclúe ademais, do novo 16 de xullo, a modalidade Ligoteando, paseos en catamarán con cea romántica. Para inscribirse pódese consultar toda a información nas páxinas web da Deputación e do Concello. Miles de persoas manifestáronse en Burela o pasado sábado en defensa do Hospital da Costa, onde reivindicaron o mantemento dos servicios sanitarios nesta comarca. A mobilización convocada pola Plataforma Sanitaria da Mariña pretende garantir a existencia dunha área de xestión integrada, única e propia na comarca, rexeitando a aposta dun xerente executivo previsto pola Consellería de Sanidade. O acto reivindicativo desenvolveuse sen incidentes. O casco antigo de Viveiro trasladarás un ano máis a época medieval para celebrar esta fin de semana o terceiro mercado renacentista. Os actos, que comezarán o vernes pola tarde, arrincarán ás 9 co desembarco de Carlos V na praia de Covas. O emperador presidirá o desfile pola localidade ata o casco histórico acompañado de varias bandas musicais. O sábado marcará a xornada a cea medieval nos claustros do convento de San Francisco. E xa o domingo haberá representacións teatrais, animacións musicais e espectáculos polas rúas. E o domingo Viveiro tamén vivirá a súa cita coa loita ancestral entre o home e o cabalo, na Rapa das Vestas celebrada no curro da parroquia de Candaoso. A festa declarada de interese turístico nacional volverá a revivir esteas como a rapa, o marcado e a doma e a pelea de Garañones. Durante a xornada haberá comida campestre e degustación de carne de pollo preparada en forma de churrasco e en guiso. O Outeiro de Rei celebrará o sábado a 4ª edición da Feira de Artesanía coincidindo coas festas de Santa Isabel. 80 expositores de artesanía de toda Galicia mosarán pezas de cestería, madeira, xoería, ganchillo, entre outros. Ademais, haberá demostración en vivo de oficios tradicionais dun ferreiro, unha cesteira e un artesán dedicado á fabricación de instrumentos musicais. Varios grupos de música e baile regional amenizarán a xornada. Río
Río Torto concéntrase a práctica totalidade dos ferreiros de Galicia. Son uns 25 e producen alrededor de 100.000 fouciños ao ano, dando cobertura a toda a demanda que hai na comunidade galega deste apeiro, aínda que tamén reciben solicitudes desde Castela. Trátase dun oficio duro, pero rendible, e o principal reto ao que se enfrontan é o relevo xeracional, xa que tan só hai media dúcia de ferreiros novos. Esta imaxe repítese desde hai séculos no Concello de Río Torto. Faustino é un dos ferreiros que leva toda a vida dedicado a este oficio. A isto dedícome desde que tiña 13 anos. Desde que tiña 13 anos, pois, empecé a traballar con meu pai. Desde os seus inicios cambiaron poucas cousas. O oficio sigue sendo mesmo, o que cambiou solamente foron os mazos eses. Porque antes, ben bixe ese traballo que fixemos co espalmando aí no mazo, tiñamos que facelo a mão, tiñamos que petar entre dous. Foi máis fácil de aprender que esta generación que hai agora, porque empezamos a traballar cos nosos pais, e entonces empezamos a traballar espalmando os dous, espalmando a mão, non sabe? E íbanos dicindo como tiñamos que petar. O principal problema ao que se enfronta o oficio é o relevo xeracional. Xente nova para retomar isto hai pouco, porque este é un traballo moi complicado de facer. Porque, por exemplo, un carpinteiro vai facer un traballo, vai facer unha silla, vai facer un mueble, calquera cousa, e colle unha tabla, e ponse a medir, e está pensando, pero aquí isto é un traballo de arte, non podes pensar, porque mentre o pensas o foucín enfría, e se o pensas non podes estar medindo nin pensando porque enfría. E ademais, os golpes hai que saber darllos onde hai que darllos. No caso de Faustino, o testigo é recollido por un dos seus fillos. Ademais de aprender da forxa co seu pai, Agustín é o encargado de facer os mangos das ferramentas e despois de afialas. É o menor de 3 irmáns e o único que segue ca tradición. O problema é que é un traballo duro, un traballo que leva moito tempo a aprendelo. Normalmente a xente que sigue é porque o seu pai xa era ferreiro, entón aprende con o seu pai. Malia que cada vez son menos, o oficio de ferreiro segue a ser rendible. Sí que é rentable, porque cada ferreiro pode facer sobre 5.000 pezas ao ano. É rentable porque se meu pai viviu desto toda a vida e foille ben, ten que ser rentable, senón xa non seguiría tampouco. Sí, os fouciños de toda a Galicia siguen se facendo aquí na zona de Río Torto. Aí agora, bueno, empeza a haber competencias xa de alguna fábrica, empeza a haber tamén algún de China, pero a calidad comparada ca dos ferreiros de aquí non teñen, os outros fouciños non teñen calidad comparada con esta calidad. A calidade amósase nesta pequena mostra. Principalmente elaboran fouciños que se adaptan á demanda de cada zona, pero tamén fan coitelos ou cravos.